A xente non está vivindo o que é Galicia en sí. A xente chega aquí, vais como chegou, vaise como se estuvera en calquer outro sitio. Pero se Claro. pos a xente a vivir un pouco o que é isto, sabes? O que é o día a día aquí, unha descarga. Y bueno, E volve. sabes, en plan canear entre as bateas, así un Claro, pouquiño, claro. descargar en plan, tabaco, tal, así. Faz ese tipo de cousas. Ou facer a matanza do Tabaco, porco. tabaco ou así, ¿no? Tabaco ou así. Xa, a xente xa entende. Como dixo Alberto Mancebo cando sabes o mítico vídeo de Nos pegan? O xornalista Alberto Mancebo, cando a profesora lle di, bueno, isto quero cortar, non sei que tal. Sí, sí, que en directo. Que en directo, tal, non sei que. E Alberto quitoulle, como un puto crack, quitoulle ferro ao asunto dicindo é unha nena, a xente xa sabe. A Sí. xente, pois é, igual, a nosa audiencia tamén xa sabe. A nosa audiencia xa sabe, cando se di tabaco é así, xa sabe o que hai.